O Consello Internacional da Fundación Placemaking Europa xa planifica sobre o terreo as futuras xornadas do mes de setembro. Os seus integrantes están dende hoxe en Pontevedra. Isto permítelles comezar a deseñar as xornadas e ao mesmo tempo coñecer polo miúdo o modelo urbano da cidade. Antes de botarse ás rúas, foron recibidos polo alcalde. Estamos moi ilusionados e a idea é que, independentemente de que levamos 22 anos traballando en recuperar a cidade para as persoas, en facer unha cidade sostible, non? Isto é un proceso dinámico que non se acaba nunca e polo tanto hai que estar atento ás novas tendencias. A estadía do Consello Internacional desta fundación durante estes días en Pontevedra permitiralles aprender como se foi xestando o modelo da Boa Vila, tamén fomentar o intercambio de experiencias. A compartir de manera honesta los propios éxitos y los propios fracasos, porque tenemos que entender, somos una serie de disciplinas cambiantes, difíciles, ¿no? Compartíamos arriba pues también las dificultades que pueden tener, por ejemplo, procesos participativos o las dificultades, las polémicas, por ejemplo, que hay hoy alrededor de ciertas soluciones de urbanismo. A Placemaking Europa celebrarase a finais de setembro coa participación de entre 300 e 400 profesionais internacionais, expertos no ámbito dos espazos públicos e das cidades. O Congreso centrarase no espazo público e as estrategias urbanas. El derecho a la ciudad tiene que formar parte de las estrategias urbanas. Entonces, los temas estarán alrededor de eso. Espacio público y salud, muy importante en este momento, la ciudad para los niños, cultura, inclusión, estrategias urbanas y movilidad, que son en general los temas que tratamos como fundación y que interesan al Consello. Esta mesma tarde, os representantes da Placemaking e o alcalde participaron nunha conferencia sobre estrategias urbanas. Foi na igrexa do convento de Santa Clara, converténdose así no primeiro evento que acolle este espazo dende a súa incorporación ao patrimonio público de Pontevedra.